Sei moi ben o que están vostedes pensando neste momento. Están pensando: vaia, outra desas empresas que prometen aventuras de fin de semana. O típico. Deportes na natureza, algunha comida exótica, cousas desas. O que lle propomos dende a Experiencia SC é converter a súa vida cotiá nalgo novidoso, nun reto. Un cambio de perspectiva que transformará a súa vida diaria, esa vida que en moitos momentos case que todos chegamos a aborrecer, para que sexa dende xa e para sempre unha vida diferente. Unha realidade cotiá que conservará as vantaxes de seguir sendo a que sempre foi, pero que despois da experiencia SC vostede percibirá e calibrará cun prisma completamente distinto e renovado. Non espere máis. Contacte con nós. Raquel Prado Gómez. ¿Por qué estoy aquí? ¿Quién eres? ¿Qué quieres de mí? Tranquila, nós somos os bos. Au. ¿Qué es lo que tengo en el brazo? É un micro, é un localizador. Tenos baixo súa pel. Non poderás sacalos ata que nós o decidamos. Estoy secuestrada. <laughs> Non. ¿Por qué estoy aquí? Porque quiso estar. Porque quise estar. Vostede, Raquel, veu a nós voluntariamente. Quería probar unha experiencia inesquecible. Temos un contrato coa súa sinatura, no que accede someterse á proba. Adelante. Hola. Hola. Hola, Raquel. Sienta. Bien. Raquel. Raquel Prado Gómez. Hoxe, Raquel, chegou o día. O seu día. Hola, boas tardes. Hola, buenas tardes, le atiende Walter. Mire, que levo varios días con problemas na liña da miña casa. ¿En qué puedo ayudarle? Sí, que levo varios días con problemas na liña de internet da miña casa. Se quere doulle os meus datos. Sí, claro, perdone, dice que tiene problemas con la red de su casa, ¿no? Sí, iso dixen. De acuerdo. ¿Me puede indicar su nombre y apellidos? O meu nome é Raquel Prado Gómez. ¿Su DNI? 389424 21 letra G. Raquel, vamos. Como vos ía dicindo, contamos con que haxa 10 prazas para o ano que vén. Ah, sí. Vaya, que bien. De todos los que vimos, este colegio era nuestro favorito. A que sí, Raquel? A súa experiencia consistirá en falar galego o 100% do seu tempo, en situacións de todo tipo, algunhas delas moi importantes na súa vida. Todo un desafío, non sei. Raquel, veo que tienes un currículum bastante notable. Bien, ¿y por qué crees que cumples el perfil ideal para el puesto de responsable de ingeniería en esta empresa? Pois, como vostede moi ben di, estou moi preparada académicamente e moi motivada co reto de traballar nunha firma tan importante como é a súa. 38942421, letra G. Disculpe, señora Raquel, no consigo entender bien los números. ¿Podría decírmelos en castellano? Mire, podería, pero non me peta. O caso é que non só me deixades sen liña durante 4 días, senón que aínda por riba non me ofrecedes un servizo en lingua galega. Pero volvendo da lexislación, vostede dicía que se reparten un 30% entre galego, castelán e inglés, non é? Así é. Xa, pero que as condicións de partida entre o galego e o castelán non son semellantes, non cree? Quero dicir que o tempo de uso das linguas non só se mide polo número de materias, non cree? Quero dicir que o castelán está omnipresente en todos os medios. Nos medios de comunicación. Maxínome que na escola haberá unha lingua que sexa vehicular durante a maior parte do tempo. Porque o importante é o que falan os nenos entre sí, non? A lingua do patio. A lingua que empregan os mestres fora do que establece a lexislación. A este respecto, vostedes fan algo? En canto a Big Net, Deberá impedir que a súa puntuación baixe, mantendo así o seu estatus social. Isto fará que se dea conta da complexidade do seu reto. Bien, pues nada, Raquel. Cuando acabe el proceso de selección, la empresa se pondrá en contacto contigo para comunicarte una resolución. Perdone, señora Raquel, yo le hablo desde Perú. Si me habla en castellano, seguro que puedo resolver su problema con la red. Pois que ben, oh. Parece que durante estes 4 días non puidestes. Mire, teño dereito que a miña compañía de internet, que por certo non me cobra pouco, me dé un servizo en lingua galega. Disculpe, señora Raquel, todo el sistema de atención al cliente de la compañía de Localiziona está en Perú. No puedo hacer eso que me pide. Compartindo con vostede a preocupación, teño que dicir que non temos nada previsto a este respecto. Aquí cada quen fala o que quere e, desgrazadamente, a maioría quere falar castelán. Hola. Hola. Estaba entrevistando a Raquel Prado para la vacante de ingeniería. Encantado. Hola. ¿Dónde estudió usted? Estudei telecomunicacións na Universidade de Vigo. Ah. E tamén fixen o máster na Universidade de Toulouse. Eu din clase nesa universidade hai moitos anos. Teño moi boas lembranzas daqueles anos. Fíxese se o pasaba eu ben en Vigo, que xa iba a vivir alí. Pasa que ao final acabas a universidade. Só digo que quería realizar de maneira formal a miña queixa sobre a atención en galego. Poderías, por favor, pasarme con algún superior? De verdad que lo siento, señora Raquel. Desconozco lo que pueda hacer para expresar su queja, pero no dispongo de ningún otro número alternativo al que Mira, usted se pueda dirigir. xa está, xa está. Deixo estar. E os que non queren, non se verán na obriga de facelo por pura presión social. Non lle digo que non, pero a lei non sinala nada a este respecto e... En que lingua salen falando os nenos da escola? Se lle son sincera, os nenos que entran falando castelán saen falando castelán. E os nenos que entran falando galego tamén saen falando castelán. En fin, foi un placer. Agardo que non sexa a derradeira vez que a vexa por aquí. Moitas grazas, señor Oliveira. Iso espero eu tamén. Raquel. Raquel, esperte. Isto rematou, Raquel. Vimos distraerlle o micro. Queremos agradecerlle a súa colaboración. Todo saíu a perfección. Agardamos que a experiencia fose proveitosa para vostede. Desculpe. Unha última cousa. Sí, Raquel, diga. Por que o S e o C? S C. Só son iniciais de dúas palabras. De cales? Sinto moitísima curiosidade. Sentido común. Sentido común. Sentido común para que as persoas que falan en galego teñan igualdade de dereitos. Sentido común para que calquera persoa que o desexe poida ser atendida en galego. Sentido común para que en todo caso se ofreza documentación en galego. Sentido común para ser libres de expresármonos no noso idioma. Precisamos un mínimo de 10.000 sinaturas para levar esta iniciativa ao Parlamento de Galiza. Cárgate de sentido común e asina. A Mesa pola Normalización Lingüística. Máis información en sentidocomún.amesa.gal.